Que tal, saúdos? 8 detidos nunha nova operación contra o narcotráfico na comarca do Salnés. Hoxe houbo 5 rexistros con incautacións de pequenas cantidades de heroína, cocaína e haxix. Vémolo de contado despois dos titulares. Nova xornada de folga en toda Galicia das traballadoras das residencias privadas no Salnés. Convocadas pola CIGA, organizaron concentracións diante da residencia Servisénior e Divina Pastora en Vilagarcía e na de Domusví en Ribadumia. Reclaman un novo convenio con melloras nas súas condicións e un incremento salarial. O Concello de Boiro confirma a súa tendencia ascendente na creación de emprego, figurando como un dos 10 municipios de toda España con maior crecemento. Segundo os datos do Instituto Nacional de Estatística, a taxa de emprego entre a poboación activa incrementouse en máis de 5 puntos. As praias de Sanxenxo confirman un ano máis que non teñen rival. O municipio pendurará este verán en 17 dos seus areais a bandeira azul. Na nosa zona, este ano súmase na comarca de Muros e Noia o areal Muradán de San Francisco. Vilagarcía proponnos gozar dunha ruta de tapas e compras. Zona Aberta impulsa esta iniciativa na que participan 11 locais de hostalería. A clientela poderá ir facendo un percorrido por eles para optar a premios. A singularidade é que para iso terán que pasar tamén por outros 2 establecementos comerciais adheridos ao colectivo. E Noia acollerá en xullo unha nova edición do Congreso Internacional de Odontoloxía. A cita terá lugar os días 4 e 5 no Liceo e nela prevese a participación de máis de 250 profesionais chegados dende diferentes países. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos con esa nova operación antidroga no Salnés. Oito detidos nunha nova operación contra o tráfico de drogas na comarca do Salnés. Axentes Greco da Policía Nacional realizaron hoxe 5 rexistros ao sur da ría da Arousa. Intervencións nas que se incautaron de pequenas cantidades de heroína, cocaína e haxix. A operación está baixo segredo e as pesquisas continúan abertas. Una vez más, nos toca felicitar a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado por su profesionalidad. En esta ocasión al Greco, que se ha desplazado desde Madrid a sus agentes y que ha logrado resultados para lograr sacar droga de la calle y contribuir así a mejorar la seguridad ciudadana. Todos los golpes al narcotráfico son siempre buenas noticias que debemos celebrar como un éxito del Estado de Derecho y de la sociedad. Máis de 200 militares de toda España participan ao longo desta semana no operativo Iguelai, que coordina o Escuadrón de Vixilancia Aérea número 10 con base en Iroite. O obxectivo é poñer a proba a gran capacidade logística desta unidade, proporcionando aloxamento, manutención, comunicacións e todo tipo de equipamentos aos grupos de artillería antiaérea, a artillería de campaña, Patriot e as unidades de protección á forza e logística. Ata o venres, os militares despregados no Barbanza desenvolverán diversas manobras, especialmente por aire, aínda que tamén por mar e terra, que avaliarán a capacidade de defensa do exército en caso dun ataque aéreo. Veíamolo en titulares. Nova xornada de folga en toda Galicia das traballadoras das residencias privadas. No Salnés, convocadas pola CIGA, organizaron concentracións diante das residencias Servisénior e Divina Pastora en Vilagarcía. Despois levaron as súas reivindicacións ao centro de Domusví en Ribadumia. Reclaman un novo convenio con melloras nas súas condicións e un incremento salarial. Esta é a terceira das 4 xornadas de folga que teñen convocadas. Terceira das 4 xornadas de folga das traballadoras das residencias. No Salnés, a xornada de protestas arrancaba en Vilagarcía cunha concentración ás portas do centro de Servisénior. Co apoio da CIGA reclaman a negociación dun novo convenio colectivo. Estamos evidentemente demandando un convenio colectivo xusto para as traballadoras, onde haxa un salario evidentemente que estén por encima do SMI, porque a día de hoxe están a gran maioría por debaixo do SMI, que haxa unha reducción de xornada, que haxa unha solución coa compensación de festivos, porque cando falamos de festivos falamos de que estas traballadoras traballan de lunes a domingo todo o ano e que, polo tanto, os festivos teñen que ser compensados de unha maneira, ou ben en tempo ou ben en cantidade monetaria, pero que evidentemente que sexa
unha saída xusta co tema da compensación de festivos. Denuncian que polo de agora non houbo ningún tipo de avance, piden que a Xunta medie no conflito. Estamos, que xa fixemos en outras ocasións, estamos a Xunta e a Conselleira da Política Social, a Conselleira Fabiola, que medien este conflicto e que de alguma maneira sente a patronal para intentar evidentemente negociar e ter unha saída xusta para as traballadoras. Nas concentracións desta xornada participaron traballadores de distintos centros da comarca, insisten en que a súa situación é insostible. Isto non é unha broma, non é un capricho, é unha necesidade. Isto vai cada vez a peor, cada vez a xente, hai menos xente, a xente que a pouca que hai que tal vaise para o servicio de sanidade público e cada vez costalle máis contratar xente, polo cual están todos os turnos con personal de menos, estamos sempre a menos, a xente collendo baixas e seguimos peor que nunca, o sea, cada vez vamos a peor. Despois de concentrarse en Servisénior, trasladaron a súa protesta á residencia Divina Pastora, tamén en Vilagarcía. Xa ao mediodía remataban esta xornada de folga con outra concentración diante da residencia Domus Vi de Ribadumia. Avanzan que, despois da cuarta xornada de folga, estudarán novas mobilizacións pro mes que ven se non hai ningún tipo de avance. Temos unha xornada máis de folga, que é o día 21, unha vez rematado esa xornada de folga, se evidentemente non hai nada por parte da patronal, evidentemente nos reuniremos e teremos que convocar máis días de folga para o mes vindeiro. E din que as concentracións celebradas esta mañá poderíanse ter feito en calquera outro centro privado da zona porque denuncian a precariedade laboral e esténdese por todo o sector. As praias de Sanxenxo confirman un ano máis que non teñen rival. O municipio pendurará este verán en 17 dos seus areais a bandeira azul, liderando unha vez máis a clasificación nacional de praias galardoadas pola Asociación de Educación Ambiental e do Consumidor. Son as mesmas que no 2024. Ademais, recibirá 3 distincións para outros tantos portos, o Real Club Náutico de Sanxenxo, o Club Náutico de Porto Novo e o Porto Deportivo Xoán Carlos I. Terá tamén un centro azul, o Centro de Interpretación Astelleiras. Na comarca do Salnés non hai máis novidades. Terán bandeira azul este verán os areais do Campanario e da Compostela en Vilagarcía e Area da Secada e o Bao na Illa da Arousa. En canto á zona de Pontevedra, o distintivo manterase en 4 praias de Marín, Aguete, Mogor, Portocelo e Santo do Mar a Coviña e en 2 de Pollo, en Cabeceira e Xiorto. No Barbanza, a praia de Lombiña Cabío, na Pobra do Caramiñal, continúa a ser a única con este recoñecemento. Este ano sumase na comarca de Muros e Noia o Areal Muradán de San Francisco. En total, Galicia terá este ano 108 praias con bandeira azul, consolidándose como a terceira comunidade con máis galardóns. A estes hai que sumar outros distintivos concedidos a portos deportivos e centros azuis, acadando os 191, 2 máis que o ano pasado. Certo que a parte de estar de noraboa, Galicia está de moda e é froito de un traballo constante e en este caso, pois aí están os concellos que fixeron a solicitude pertinente. A Xunta de Galicia está ao seu carón e recibimos un total de 108 bandeiras azuis repartidas en 35 concellos. A estas bandeiras azuis das nosas praias, que ao final supón que as nosas augas son de excelente calidade, de que hai accesibilidade, de que aparte dase o servicio tamén cos socorristas e, polo tanto, que hai seguridade ás nosas praias. Somos unha referencia a nivel turístico, somos os datos así o avalan, o destino principal en Galicia, estamos consolidados no norte de España por encima de comunidades autónomas como Asturias, País Vasco e Cantabria, e as nosas praias, pois, lóxicamente, son un referente e a concesión de bandeiras azuis, donde Sanxenxo volve a ser o municipio de España que máis ten, por ben a refrendar ese bo traballo que están a realizar os concellos e que tan beneficioso é para a provincia, a efectos de que nos sitúa en base a todo ese traballo, esos proxectos que estamos a realizar como líder a nivel non só nacional, sino tamén internacional. Máis asuntos. O Concello de Boiro confirma a súa tendencia ascendente na creación de emprego, figurando como un dos 10 municipios de toda España con maior crecemento. Segundo os datos do Instituto Nacional de Estatística, a taxa de emprego entre a poboación activa incrementouse en máis de 5 puntos.
Os datos do Instituto Nacional de Estatística confirman a Boiro como referente na creación de emprego. Figura entre os 10 concellos de máis de 10.000 habitantes que máis medrou a nivel laboral, cunha suba de 5 puntos. Trátase dun dato moi alentador pro equipo de goberno que dende 2019 situou a formación e inserción laboral como centro das súas políticas. Unha das prioridades que ten este goberno boirense é a creación de emprego e vimos de conocer desta semana pois un dato que nos alegra e que é o esforzo de moito traballo destos anos e o que ven a dicir é que estamos dentro dos 10 pobros de España de máis de 10.000 habitantes que máis creceu na creación de emprego. Ese é un dato moi positivo que nos fai que sigamos traballando, non? Son 3 os eixos nos que traballa o Concello para facer posible este crecemento: a ampliación de chan industrial, a creación de vivenda e o apoio á formación e o emprendemento. Por un lado, estamos traballando na creación de espazo industrial, ca ampliación dese polígono industrial. Por outro lado, estamos traballando na creación de vivenda, cun proxecto que xa estamos en marcha e que próximamente daremos visión. E por outro lado, pois ese viveiro de empresas e ese centro de formación que temos no polígono de Espiñeira, que é un nicho de creación de emprego, e creo que esos son os 3 pilares para que Boiro ahora nos últimos anos pois pegue ese crecemento que estamos todos buscando e que pasemos dos 20.000 habitantes. Na actualidade, preto de 300 persoas desempregadas están a participar en actividades formativas e obradoiros de emprego no Centro de Formación de Espiñeira, grazas á colaboración do Concello, coa Deputación da Coruña e a Xunta de Galicia. Ese centro de formación vivero de empresas están pasando polas oficinas máis de 300 persoas formándose ao ano. Estamos xa facturando en formación preto de 2 millóns de euros, donde temos unha inserción media dun 74%. Eso é gracias á colaboración entre o Concello de Boiro e a Xunta de Galicia e tamén a Diputación, as 3 administracións que estamos traballando para que Boiro sea un referente na creación de empleo e que este centro sea a referencia do Barbanza, non? En Vilagarcía está en marcha o curso de promoción para a igualdade efectiva entre mulleres e homes. Está a celebrar en CAEM, está subvencionado pola Consellería de Emprego. Esta mañá visitou a actividade a Directora Xeral de Promoción de Igualdade. Segundo explicaron, a formación impártese a través de dinámicas con perspectiva de xénero, entre elas podcast, charlas TED ou un roteiro sobre igualdade que celebraron onte á tarde. Unha metodoloxía, din, que leva as persoas participantes a facer a propia teoría e poñera logo en práctica. Para mí o obxectivo principal é que cando estén nos postos de traballo poidan facer pedagogía coas persoas que están dentro das empresas. O sea, sí que é importante sempre ter como un bagaxe teórico, pero logo para mí é fundamental saber transmitir todo o que temos aprendido. Entón, por eso, para mí, a metodoloxía de facer as cousas con práctica é imprescindible. Cando se fala de igualdade, hai que falar dende o bo lugar, porque son temas moi importantes. Temas moi importantes, digo isto porque aquí estamos a falar de crear sociedades mellor, de que todas e todos vivamos mellor. Entón, creo que ter unha formación na que estea respaldada por unha profesora que sabe falar desde este bo lugar, creo que é super importante. O 21 de xuño celebrarase o Día Internacional do Ioga e por segundo ano en Pontevedra están a preparar unha programación especial. Vémolo despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Amicos avanza no seu proxecto de sensibilización medioambiental Arousa Lab. Esta mañá tiña lugar a segunda reunión deste grupo de traballo coordinado pola Consellería do Mar, que ten por obxecto a conservación do medio mariño. O Centro Integral de Amicos en Comoxo acollía esta mañá a segunda xuntanza do Grupo de Traballo Arousa Lab, que engloba os principais colectivos relacionados co mar. Ademais, o sector profesional representado por confrarías e outras asociacións participan no proxecto entidades deportivas, institucións educativas e a propia Xunta de Galicia, que coordina o programa dende a Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro. Pois un grupo de traballo, un espazo de intercambio
de experiencias, onde se xunta non solamente a administración, senón onde tamén está presente o noso sector pesqueiro, o noso sector da acuicultura, e aparte centros tecnolóxicos, despois ramas tan importantes como o deporte, como esa vida sana que en Galiza realizamos non solamente facendo deporte, paseando ao aire libre, senón tamén comendo peixe, que o peixe é moi importante para a saúde. O obxectivo principal do programa, enmarcado no proxecto europeo agora do Horizonte 2030, é promover iniciativas que redunden na conservación do medio mariño, sempre dende o punto de vista da inclusión social. E este é un grupo de traballo creado para concienciar, primeiro, da importancia que ten o mar na nosa terra, segundo, que ten futuro, a pesar das dificultades ou das situacións que teña, e o que hai é traballo, como moitas veces, e o terceiro é empezar a falar de restauración activa, de coidado do mar e das súas especies máis sensibles, porque parte do futuro dai ven de que entre todos poñamos un graniño de area coidando do mar e todos botemos unha manciña no que podamos, ben sea cunha limpeza, recollendo un plástico, conservando, comprando especies en talla, non comprando especies ovadas. Seguimos en Amicos. A entidade acaba de renovar a súa colaboración con Gadisa en materia social e ambiental. A directora de marketing da empresa, Melisa Pagliario, e o responsable de alianzas de Amicos, Miguel Beiro, asinaron de novo o convenio que permite financiar diversos programas e actividades que desenvolve a entidade, entre eles o calendario solidario, o festival inclusivo Festirititi ou o Bosque Gadis. Este último proxecto consiste no cultivo de especies autóctonas nunha parcela no concello de Curtis. A plantación e mantemento corre a cargo de persoas con discapacidade intelectual, constituindo un importante impulso a nivel formativo a hora de mellorar as súas posibilidades de inserción no mercado laboral. Máis asuntos. Noia acollerá en xullo unha nova edición do Congreso Internacional de Odontoloxía. A cita terá lugar os días 4 e 5 no Liceo, e nela prevese a participación de máis de 250 profesionais chegados dende diferentes países. A vila de Noia volverá a acoller os días 4 e 5 de xullo unha nova edición do Congreso Internacional de Odontoloxía, organizado polo Consello Galego de Odontoloxía. A cita desenvolverase nas instalacións do Liceo, e nela tomarán parte destacados profesionais chegados dende diferentes países. Cada edición reúne a máis de 200 persoas non só de Galicia, de toda España, incluso de estranxeiro, que acuden a Noia para aprender, divertirse e disfrutar de todo o que Noia pode ofrecer. Realizar un congreso destas características é sempre complexo, pero hai un equipo humano detrás que están traballando duro, que sempre o fan e queremos tamén agradecerllo. Vir da mao de Galimplán en Dogal sempre un garante de éxito, fan un traballo científico absolutamente impecable, ter esa posibilidade en Galicia para nós é un orgullo e queremos darlles tamén as gracias. Dende o Concello destacaron a importancia de poder acoller este tipo de congresos de talla internacional. Es un honor y es un orgullo para el Concello de Noia que por tercer año consecutivo, por tercera edición consecutiva, se celebre aquí este Congreso de Odontología. El nivel demostrado en ediciones anteriores, tanto a nivel participación, tanto de los ponentes como del alumnado que participa en ese congreso, ha sido de alta calidad, con un programa de actividades amplio, y estamos seguros que las ediciones anteriores fueron del agrado de todos aquellos que participaron, y estamos seguros que esta tercera edición también lo va a ser. Toda a información sobre o programa e a propia inscripción está xa disponible a través da web www.endogal.es. E as traballadoras do Programa de Voluntariado Europeo finalizaron a súa estadía en Lousame. O Concello brindoulles unha emotiva despedida en agradecemento ao seu labor de dinamización no eido deportivo sociocultural. O Concello de Lousame despide a italiana Letizia Saccani e a turca Fatma Erdemoglu, participantes do voluntariado European Solidarity Corps. Consiste nun programa europeo de actividades deportivas e culturais que se desenvolveu durante 12 meses en Lousame.
Como sabedes, falar de Lousame é falar de voluntariado. Gracias a xente como elas, a moitos dos que estades aquí sentados, somos un dos poucos concellos de Galicia que podemos presumir de levar, de desenvolver ano a ano proxectos de voluntariado juvenil, de voluntariado senior e de voluntariado europeo. Participaron en todas as áreas do concello, estiveron no centro de día, no PAI, nas actividades deportivas, nas actividades culturales, nas actividades de xuventude. Non hai unha sola área do concello de traballo na que elas non estiveran. No acto participaron 120 persoas que brindaron unha despedida ás dúas mozas que se mostraron moi agradecidas. Gracias por este año, para ser una comunidad especial, porque todos vosotros de Lousame y de Noia y hasta Santiago, más o menos, los gallegos, sois de veras, sois personas especiales. Fue un año fantástico. Gracias por todo, realmente, en serio. Fue genial. Gracias, José. O acto foi amenizado polo mago Teto, con diferentes xogos de maxia. Rematou coa entrega do seu título Jou Paz e diversos agasallos, entre eles figuras de Sargadelos, un poema de Esperanza Piñeiro e cadros de Juan Carlos Lorenzo. Vilagarcía propónnos gozar dunha ruta de tapas e compras. Zona Aberta impulsa esta iniciativa na que a hostelería e o comercio van da man. Nesta ruta van participar 11 locais e, como é habitual neste tipo de actividades, a clientela poderá ir facendo un percorrido por eles para optar logo os premios. A singularidade é que para iso terán que pasar tamén por outros 2 establecementos comerciais adheridos ao colectivo. A ruta bota a andar este venres. Hostalería e Comercio van da man nesta iniciativa que impulsa Zona Aberta. O colectivo Vilagarcián deseñou a primeira ruta de tapas e compras pola cidade. Na parte gastronómica conta coa implicación de 11 locais. Participan 11 establecimientos que presentan unha única tapa y que son La Malquerida, La Baldosa, Pepe Quilé, Doña Tapa, Diurno, El Trastero, Xosés, La Marta, a Plaza de Carril, El Tantra e El Mezclum. E como é habitual nestas iniciativas, a clientela poderá votar polas propostas dos locais. Para optar a premio terán que selar como mínimo 4 establecementos de hostalería. A singularidade desta ruta é que, para entrar no sorteo, terán que conseguir tamén 2 selos dos establecementos comerciais asociados á Zona Aberta. Los clientes van a tener que votar la mejor tapa de entre las 11. Para ello vamos a contar con unos carnés que tendrán que sellar también en 4 establecimientos de hostelería y 2 de comercio. Todo esto para el sorteo de 500 euros en 5 packs de vales compra de 100 euros. Esta proposta botará a andar este venres e vaise prolongar ata o 18 de maio. O horario xeral de todos os locais será de 12 a 2 e de 7:30 a 9:30. Con todo, Zona Aberta abre a porta a que cada negocio flexibilice estes horarios. Cada local va a poder ampliar un poco y limitar un poco el horario, ¿sabes? Más que nada porque, bueno, hay ciertos locales que tienen, pues digamos, menos sitio para los clientes y bueno, hay muchas que tienen reservas y eso, entonces pues van a limitar un poco el horario dependiendo un poco de cada local, ¿no? O sorteo onde se coñecerán as 5 persoas premiadas será o 24 de maio. O Concello de Vilagarcía tamén colabora coa proposta, tal como fixera no pasado con outras semellantes da antiga Itubi. Podemos ver que os 11 locais que van a participar nesta ocasión van a manter ou superar esa calidade que sempre houbo e que vamos a traballar conjuntamente entre todos para que quede un bo pozo para ano tras ano que vaya medrando e que poida volver a ser o que foi no seu día con moitísimos participantes. Pero estamos moi ledos de que se recupere. É unha previa moi boa ás festas de Santa Rita. Por outra banda, nas últimas horas tivo tamén lugar o sorteo do Día da Nai de Zona Aberta. A persoa afortunada fixose cunha fin de semana para 2 persoas, un premio que conseguiu grazas a un ticket de compra nun dos establecementos de Zona Aberta. Pontevedra, últimos preparativos pro regreso da Bienal, o escenario cultural da cidade, un evento que, segundo apuntan dende a Deputación, converterá a provincia nunha potencia cultural a nivel internacional. Hoxe na escalinata do Pazo Provincial presentaron a imaxe institucional da que será a 32ª edición desta cita.
A fachada do Pazo Provincial da Deputación xa loce a imaxe da Bienal de Arte de Pontevedra. O evento, que regresa despois de 16 anos de ausencia, comezará o vindeiro 21 de xuño, na que será a súa 32ª edición. La Bienal más antigua de la península ibérica, una Bienal que situaba a Pontevedra y a su provincia en el entorno y en el centro cultural nacional e internacional, vuelve a Pontevedra y vuelve a la provincia. Yo creo que esto es positivo para todos. Aínda que o orzamento non está completamente pechado, a cita suporá un investimento de 1,6 millóns de euros, contía que permitirá traer ata Pontevedra a máis de 60 artistas convidados, entre eles un dos de maior prestixio na actualidade, Hans Hacke. Cando traes obras de arte de 12 países do mundo, cando traes artistas que teñen que vir a facer as obras aquí a Pontevedra e van facer as obras in situ, que é unha das cousas que só fan as bienais de moita importancia. Cando tes que falar da montaxe dos seguros das obras de arte, todo iso ten un coste, pero vai a ser en torno a ese orzamento. A imaxe presentada hoxe xa está visible en numerosos soportes publicitarios repartidos pola cidade. Baixo o lema "A arte volve". ¿Y qué es una Bienal de Arte? Una Bienal de Arte es un espacio, primero, para el disfrute, y esperamos que todo el mundo participe. Segundo, para la reflexión, para pensar en la actualidad, para avanzar en el pensamiento de toda la sociedad. Como novidade nesta nova edición, a Bienal de Arte estará noutros concellos da provincia. Baixo a sección de Artes Vivas visitará o Grove e Sanxenxo, entre outros. Bueno, a Deputación de Pontevedra patrocina a participación de 2 pilotos no Campeonato Galego de Rallys. Un deles, Roi Rodríguez, foi o gañador da segunda edición do Máis Talento Motor, unha academia para novos pilotos impulsada pola Administración Provincial. Rodríguez debutará esta fin de semana no Rally da Mariña Lucense ao volante dun coche ecolóxico. Ademais, a Deputación continúa apoiando este ano a Iago Martínez, o primeiro gañador do programa Máis Talento Motor. Martínez conseguiu ano pasado o triunfo na categoría ecolóxica para dar o salto esta tempada a categoría Clio Trophy. En base ao programa Máis Talento Motor, que é esa ponte de colaboración de 3 carrís, Federación Galega de Automobilismo, Escudería AMF Motorsport e Diputación de Pontevedra, e logo que tamén é este programa pioneiro que trata de darlle un impulso a un deporte que está moi arraigado na provincia, que se convirte tamén nesa academia de pilotos que foi o espírito co que naceu este proxecto no ano 2024. Vamos a empezar este fin de semana no Rally Mariña Lucense, en Viveiro, intentando lograr con calma e disfrutando da oportunidade, pero intentar lograr a victoria e darlle unha alegría aquí tanto ao equipo como a Pontevedra inteira. O 21 de xuño vaise celebrar o Día Internacional do Yoga e por segundo ano consecutivo vai ter eco en Pontevedra. A cidade acollerá nesta xornada unha programación para achegar esta práctica á cidadanía. No Parque dos Gafos instalaránse 2 escenarios e durante todo o día profesores da cidade impartirán clases de yoga completamente gratuitas. O ano pasado participaron nesta convocatoria máis de 300 persoas. Pontevedra súmase un ano máis ás cidades que celebran o Día Internacional do Yoga. Será o vindeiro 21 de xuño cunha proposta aberta a toda a cidadanía. De celebrar o Día do Yoga, que es un evento internacional, vino desde India, desde la Embajada de India con la idea de fomentar el yoga en todo el mundo. Y ya nos unimos a grandes ciudades como Madrid, Barcelona, que celebra tamén este evento, e pensei, por que non Pontevedra? A xornada desenvolverase na contorna do río Gafos. Instalaránse 2 escenarios e dende as 10 da mañá ata as 8:30 da tarde 12 profesores de distintos centros da cidade impartirán as súas clases. Serán totalmente gratuitas. Non é necesario realizar unha inscripción previa nin levar esterilla, que poderá prestar a organización. Vamos a tener 2 escenarios, un escenario donde vamos a cultivar un ambiente más relajado, con actividades de relajación, de meditación, pero es cierto que la gente piensa que el yoga es todo relajar, pero nada de eso. También conseguimos alcanzar estados de ánimos un poquito más activos, ¿no? Y este año tendremos el escenario que llamamos Sol, donde vamos a
activarnos un poquito máis ou quitar la pereza. Con esta iniciativa búscase promover a cidade, a saúde e a comunidade. Tamén desmitificar o yoga e animar a xente a probalo e a practicalo. Participar es una excelente ocasión para probar los beneficios de yoga. Muchas veces practicamos en una sala, pero practicar al aire libre también tiene excelentes beneficios, el contacto con la naturaleza, y así también buscamos viabilizar un poco más el yoga y quitar los tabús que mucha gente piensa aún que es algo muy lejano, pero quien ya ha probado yoga puede asegurar que es bastante sencillo, ¿no? Y sin tanto misterio, sin tanto esoterismo como muchas veces se expone. A proposta complétase cunha zona de mercado con 9 postos para tendas relacionadas co benestar e a saúde, un concerto e mesmo un sorteo entre os asistentes. O ano pasado, a primeira vez que este Día Internacional do Yoga se celebrou en Pontevedra, participaron ao redor de 300 persoas. E a carreira da Guía celebra este ano a súa 20ª edición. Será o 17 de maio na parroquia ribeirense de Carreira. Poderán competir dende pitufos ata veteranos cun máximo de 200 participantes. Ribeira acollerá o próximo 17 de maio unha das súas probas deportivas máis lonxevas. A carreira da Guía cumprirá 20 anos da man da Asociación de Veciños de Carreira. Dará comezo ás 10:30 con saída dende as inmediacións da capela e un percorrido de 6 km na categoría absoluta. Os pequenos, posto que compiten dende pitufos ata veteranos, realizarán circuitos máis curtos en función da idade. 20 edición da Carreira Popular da Guía de Carreira, que se vai a celebrar o vindeiro 17 de maio sábado, o Día das Letras Galegas, na esplanada ali da festa da parroquia. Vai a ser unha carreira que vai a contar con 12 categorías, desde os máis pequenos, categoría pitufa, hasta os maiores de 65. Dado que a proba coincidirá co Día das Letras Galegas, a xornada contará co acompañamento musical das cantareiras de Carreira, nun guiño colectivo homenaxeado este ano. O remate servirase unha paella para todos os asistentes. As inscripcións estarán abertas ata o xoves día 15 a través de Galitiming. Teñen un custo de 7 euros para adultos e de balde para nenos. Avisar de que o día da proba non se admiten novas inscripcións, que é un dos cabalos de batalla que sempre temos, que sobre todo no caso dos nenos chegan, ven o ambiente que hai e despois queren correr cando xa tes todo organizado. Entonces avisar que eso, o día da proba non se admiten inscritos. Temos unhas medallas, a típica medalla esta de chapa, tanto para os corredores das categorías pitufos e pre-benxamíns, e despois unhas medallas que nos agasalla o Departamento de Deportes, o Concello de Ribeira, unhas medallas en madeira, pirografiadas, moi chulas, que se entregarán aos 3 primeiros e as 3 primeiras das distintas categorías. A edición deste ano estará dedicada a Juan Antonio Argibay Pérez, moi vinculado ao atletismo ribeirense. Pois así rematamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.